¿Qué estará a pasar ahí dentro? Sempre me pareceu que a verdadeira vida tiña que estar detrás de alguna desas fiestras, acesas ou non, onde eu non podía entrar. Sempre me pareceu que aí tiña que haber algo moi especial que eu nunca coñecera, que quizáis nunca poida coñecer. Algo que podría acabar con calquera angustia. Teño a sensación vendos de que só aí pode pasar algo. Algo de verdade.